non te acordes solo da ciga cando trona. Afiliei-me á ciga porque cando empecé a traballar no Gadis vía unha serie de inxusticias que pasaban ao meu rededor coas compañeiras. A ciga é a maior forza na Galiza e que cando un sector ten algún conflito sempre temos o apoio do resto das federacións. Informeime un pouco e dime conta de que o sindicato que máis loitaba polos dereitos e que se facía cumplir os convenios na nosa terra era a ciga. O ano pasado convocamos unha folga por o convenio de comercio e alimentación. E fomos o único sindicato que convocamos folga, estuvemos arroupados por toda a central sindical. Animo a xente a afiliarse a CIGA porque xuntos somos máis fortes. É o sindicato que fai conseguir que as cousas se fagan realidade. E cantos máis sexamos, máis forza teremos para conseguilo.